En Tomiño levan anos invadidos polas moscas e os veciños xa están fartos, tanto que hoxe se manifestaron pedindo unha solución definitiva a este din molestísimo problema. Un fotógrafo galego, Adolfo Enríquez, é o primeiro español en lograr o premio Fotógrafo Profesional do Ano, que é un dos concursos internacionais máis importantes. Conseguiuno cuns traballos feitos en Galicia. Lugo celebra xa hoxe tamén a todo gas o San Froilán. No día do seu patrón na cidade agardan a visita de milleiros de persoas no recinto feiral e, por suposto, tamén seguro van comer unha tapa de polvo moitos dos visitantes hoxe na cidade da Muralla. Ola, moi boas tardes, como están? En nada serán as dúas, estamos en directo no Galicia Noticias. Falaremos hoxe, entre outras cousas, dun asunto que non é novo, pero que preocupa bastante na zona do polígono do Campiño, en Pontevedra, preto da antiga estrada C531. Falamos das carreiras ilegais de coches. Veciños da zona denuncian que volveron celebrarse tamén esta pasada madrugada. Só pasaron 4 meses da última operación de vixilancia por parte da Garda Civil, que foi a principios de xuño. Naquela ocasión mobilizáronse un importante número de axentes. Tamén con drons gravaron desde o aire e de noite o que pasaba e documentaron así todos os delitos e infraccións ao volante. Son esas imaxes que vemos. Segundo contan os veciños, semella que aínda así, despois desa operación, non remataron coas carreiras ilegais. Hai tamén descontento entre os que viven en Lalín, neste caso por un inmoble no que os que viven nel ocasionan problemas permanentes de convivencia, segundo denuncian na zona. Neste inmoble da rúa Álvaro Cunqueiro de Lalín habita un home de 49 anos de forma continuada desde hai máis dun ano. Constan contra el polo menos 6 denuncias por agresión sexual e desorde pública, segundo fontes próximas ás investigacións. A última vez que estivo no calabozo foi a finais de agosto por un altercado nun restaurante da vila. O home non está un pouco ben e a veces un día chegaba e estaba tirado ali na acera, tivemos que chamar unha ambulancia para que o levaran. Ten habido pelechas aí, voando botellas, cristales. Non está censado en la linda por riba, que eu falei con servizos sociales, pero non podían facer nada, pero non está censado aquí no pueblo. Pero non é o único que fai uso deste edificio que permanece en estrutura desde hai polo menos 15 anos. A veciñanza asegura que outras persoas en teito frecuentan o lugar e ocasionan problemas de convivencia. De hecho, unha vez me dixo un que tiña así como un ollo hinchado, que outro lle dera con un ladrillo, pero entre eles, non cos veciños, Aquí hai un que vive ali abaixo e aquí hai 2 ou 3 por aquí. Aí sei que hai xente que tende a roupa e por a parte de lá como unha cortina que penso que aí alguén vive. Hai, desde, de trapicheo, agora sí se marcharon pois argelinos que había aí, queda un rumano que está molestando continuamente, bebe, en fin, un desamparo total por parte do Concello. Eu levo vivindo aquí 13 anos, a día de hoxe está sin recepcionar a urbanización. A crise inmobiliaria deixou este edificio en mans da Sareb, que recentemente vendeu mediante poxa pública. Ao parecer, antes de efectuar esa venda, a sociedade pública presentou denuncia pola súa ocupación ilegal. Vemos como está. Un dos últimos temporales, parte das madeiras podridas que se ven arriba, esparcidas por aquí. Se pasa calquera, pode chegar ás ventanas ou a calquer persona. Tiralo. Eu tiraría. Porque eu non sei como estará aí, pero eu non invirto nun piso deses. Desde o Concello agardan que co novo propietario se solucionen os problemas de ter este edificio sen rematar. Máis problemas veciñais. Veciños de Tomiño, en Pontevedra, saíron hoxe á rúa para protestar pola praga de moscas que os invade desde hai anos. Denuncian que a cantidade de insectos é tal que lles afecta tanto ás casas particulares como tamén aos negocios. Piden que se busque unha solución urxente a que entenden que é unha invasión constante de moscas. Convocados pola Asociación de Veciños de Carregal, residentes en varios núcleos de Tomiño, no Baixo Miño, concentráronse no campo da festa para amosar o seu malestar pola praga de moscas que padecen.
e para reclamar solucións. No hay derecho porque mira, todo el verano comiendo con moscas y con la paleta. Eso no hay derecho y picadas por aquí, picadas por allí, picadas por todos los sitios. No hay derecho hasta en la cama. No poder dormir siquiera, majo, te lo digo de verdad. O único que te dan ganas é coller e marcharte para outro sitio. A ver, porque cando veñen en bandadas, están parvas, non as das matado con nada, nin siquiera con estas cintas que se poñen nas cuadras dos animales, que son anchas. Eso en 2 días énchense. Una locura con las moscas, hay que verlo realmente, pero desde hace 5 años vienen en plagas, vienen de repente, y de repente tienes cientos de moscas en casa, cientos, y las moscas sabemos lo desagradable que son. Din que non poden facer vida fora das casas nin case dentro porque non hai insecticida que acabe con esta praga de insectos. As grandes eclosións danse cando empezan a subir as temperaturas e ante a falta de xeadas. Despois destes 5 anos hemos visto que as administracións nos están involucrando todo o que deben involucrarse. O que queremos facer un chamamento para que se poñan a traballar conxuntamente e que nos boten unha man e solucionen este problema. Un estudo da Universidade de Vigo atribúe a orixe deste tipo de problemas a determinadas prácticas agrícolas como o depósito de esterco fresco en vez do esterco xa compostado. Máis cousas, falamos agora de saúde porque semella que a COVID volve repuntar agora no comezo do mes de outono. Nótano nas farmacias, onde aumentou a venda de test e tamén nos centros sanitarios con preto de 1000 casos activos. A maioría das infeccións é certo que son leves, pero así e todo convén non baixar a garda cos máis vulnerables especialmente. Tose, dor de gorxa, secreción nasal, os virus respiratorios regresan polo outono e o coronavirus non podía faltar á cita. Empecé con moito cansancio, dolor de cabeza, e o que non tuve foi febre. Polo demais, levoas todas. Estou de vacacións, co cual non hai problema. Eu vin pensando que tiña o COVID, pero fixeronme a proba e non, era un catarro, gripe, algo. E como sempre que medran os casos, as primeiras en notalos son as farmacias. Nesta de Ames, as vendas de test disparáronse nos últimos 10 días. Incluso podería dicirche que vendemos nesta última semana o doble ou triple que nas anteriores. A venda de antigripais non medrou na mesma medida, así que a sospeita é que a maioría dos casos son leves e non precisan asistencia sanitaria. Claro, é que non son graves, non? Que non supón unha atención médica especializada, senón que son síntomas que podes resolver na casa. Así e todo, hoxe no Sergas constan 971 casos activos e 142 hospitalizados con coronavirus. Por iso, compre non baixar a garda e usar a máscara en caso de infección para protexer os máis vulnerables. Cando vexo que estou un pouco resfriado ou así, aínda que non me fago o test de COVID, poño unha máscara por si acaso. Ese é o principio, protexerse para non contagiar os demais. Por precaución, porque, un centro de saúde é sempre un foco, tamén para non salir con ningún regaliño de outra persoa. E se conviven ou traballan con grupos de risco, o consello é vacinarse aproveitando que a campaña xa está en marcha. Vacuno todos os años, despois del COVID, con as dos cosas, de flu e de, e de COVID. Vamos a protexelos a eles tamén, vacinándoos facendo unha inmunidade de rebaño. Vacinas, máscaras e test cos que previre cortar a transmisión dun virus que, malia formar parte da nosa rutina, compre non subestimar. O Camiño de Santiago está seducindo cada vez máis peregrinos. 80.000 persoas remataron a ruta no mes de setembro. Santiago podería superar o 500.000 de peregrinos este ano por primeira vez na historia. O éxito da ruta segue medrando e seducindo peregrinos de todo o mundo. Fantástica, desafiadora e muito gratificante. Um caminho difícil, mas enriquecedor, lindas paisagens, conhecimento, pessoas. É um misto de fé, espiritualidade, coragem, determinação e disciplina, que é o que a gente precisa na nossa vida, não só no caminho. No que vai de ano xa chegaron 451.000 camiñantes, son un 6% máis que o ano pasado. Muchísima gente, esperaba menos, te da paz, tranquilidad, te limpia,
espectacular. E por primeira vez, setembro foi o mes do ano con máis traballo na oficina do peregrino. Este ano vai ser o mes que máis peregrinos temos, incluso superando o mes de agosto, maio, que normalmente son meses que sempre eran maiores. Este ano notase moitísimo. A maioría dos peregrinos son estranxeiros, que evitan o verán, sempre. Normalmente veñen primavera e outono. Este ano especialmente o mes de setembro. Temos estadounidenses, alemáns, incluso moito americano, asiáticos, que non é habitual, e sempre son peregrinos que escapan do calor. El único pero que te diría es que no ha podido venir mi amiga Rudy, que murió. Es el único pero que tengo del camino. Por lo demás, espectacular. Escolhi esse período por não ter muito frio e também porque eu sei que está finalizando a temporada, mas tem muita gente. Não, o caminho continua. Ainda tem o português, tem o primitivo, tem... Como a este camiñante, unhas 80.000 persoas elixiron setembro para facer o camiño, 4.500 máis que o ano pasado. Paraderos ellos. Sí. Ah, queres... Son as 2:06, seguimos en directo. En Marín levan case 400 anos mantendo unha tradición que comezaron os mariñeiros da vila. Unidos por unhas espadas, idearon unha danza que interpretaban como mostra de agradecemento do sector do mar o patrón desta localidade de Pontevedra, que é San Miguel. Bueno, pois hoxe é o día dos danzantes en Marín, que son homes, que son mulleres e que tamén son nenos e nenas. Hai danza agora pola mañá, e Xoel Rodríguez, vemos que están aí xustamente detrás de ti, tamén volven danzar esta tarde. Moi boas. Sí, de feito, Sabela, esta é a imaxe que ofrece agora mesmo esta Praza de España en Marín, completamente ateigada tanto de veciños como de visitantes que veñen ata esta vila pontevedresa para celebrar o San Miguel, patrón dos mareantes, dos mariñeiros. A 1 da tarde comezaba a tradicional danza das espadas diante do Templo Novo de Santa María do Porto, danza e procesión que percorreron distintas rúas e prazas e que acompañarán a imaxe de San Miguel ata o Templo Vello. Unha celebración ancestral con case 400 anos de historia que se perdeu no século XIX, que se recuperou a mediados do 20 e dende entón a danza foi medrando tanto en afluencia como en recoñecemento ata ser en declarada festa de interese turístico. Haberá tamén música, historia e moita celebración durante esta tarde en Marín con motivo deste San Miguel. Un día grande de festa, evidentemente, para Marín, pero a mí que recórdame moito de cando era rapaza. E nunca me había vestido de danzante, e non bailo, pero ahora de bella gaiteira. Es una fiesta de tradición y ahora hay mucha juventud que está bailando y está retomando, y nueva sabiduría y nueva gente. San Miguel e Marín, pero hoxe tamén é o día de Santo Atilano, San Tranquilino, Santa María Faustina, tamén están de Santo as Floras, os que se chaman Apolinar, e os Froiláns. É o día do patrón en Lugo, que o ser domingo pasa o festivo para Mañalús, pero de momento hoxe xornada grande das festas do San Froilán, onde ti estás en directo, Alejandro Álvarez. Moi boas tardes. Que tal, Sabela? Moi boa tarde. Pois efectivamente, día grande aquí na cidade de Lugo, e como podedes comprobar agora mesmo detrás de min, moito ambiente, moitos veciños da cidade, pero tamén moita xente chegada dende diferentes puntos de Galicia e incluso de fora das nosas fronteiras. Unha xornada chea de actividades, pero sen dúbida o epicentro está aquí neste recinto feiral coas atraccións para os máis cativos, pero a esta hora, Sabela, o que apetece meterlle unha boa ración de polvo nas casetas, que como podedes comprobar, hai incluso ringleira para acceder ao seu interior. Ademais, espectáculos, verbena, artesanía, concertos como que vai dar esta noite Xoel López, pero aínda queda moita troula por diante ata o 12 de outubro, Domingo das Mozas, e ademais estas casetas estarán abertas ata a primeira fin de semana de novembro. Grazas, Alejandro. Máis festas, a da Pataca de Vilar de Barrio en Ourense, que chega a súa edición número 46. Que fan ali? Ensalzar o produto, que é o produto estrela da comarca da Limia. É unha festa ademais que une a cultura da vida no rural coa gastronomía. Na praza do Concello Limiao, ali acoden unha ampla mostra das diferentes variedades de patacas cultivadas nesa contorna e tamén de outros produtos agrícolas do outono como as cabazas ou as castañas. A xente participa no tradicional concurso destes produtos, pero o que sempre chama máis a atención dos visitantes son
as patacas con formas e tamén con tamaños extravagantes. Tamén as curiosas decoracións feitas pola veciñanza e os escolares coa pataca como protagonista. A música tamén e un xantar popular non faltan. A pataca da limia, a pataca da zona. A parte máis produtos, non? Pero sobre todo a reina é a pataca. E aquí podemos encontrar diferentes tipos de patacas, por diferentes produtores, e incluso aquí o que se busca é a pataca máis grande, a pataca diferente, promocionar eso, os novos produtores de patacas. A pataca está moi ben, aunque este ano foi a cosecha moi mala, hai ejemplares moi bonitos, moi variados. Trouxen isto na miña finca e esta, todo, que vei eu, e mira que bonitas son. E grandes, mira o que traballei. E esas son de colores, parece que ten barrujas. Todo un arte da pataca. En Lugo hai un castañeiro que é de Ourense e que leva medio século asando e ofrecendo castañas no San Froilán. Antonio Pereira leva 50 anos comezando a temporada de castañas asadas no San Froilán, en Lugo. Este ourensán sabe, como castañeiro veterano que os días de maior demanda son os máis frescos, aínda que non deixa de vender este produto, faga o tempo que faga. Co frío vendense máis. Co frío apetece máis, a xente entra máis. É o que hai. Entra moito co frío é o que hai. Venen a comprar máis. Se fai moito calor, por non apetecen tanto. Dourense son tamén as castañas asadas que ofrecen outros castañeiros nesta feira que marca o inicio da tempada. Din que este ano o produto ben san e de excelente calidade, polo que ten moi boa saída. La verdad que estamos muy contentos y la castaña varía, depende del cartucho que cojas, tiene de 3 euros, que vienen 18 unidades, de 4 euros vienen 24 y de 5 32 unidades. La castaña de Ourense y de momento va bien, pasé la primera, está muy buena. Son ademais castañas de calibre grande, as ofertadas no recinto feiral lugués, cun prezo mínimo de 2 euros a dúcia. O primeiro español que logra o premio ao mellor fotógrafo profesional do ano é galego. Presentáronse máis de 3.000 fotografías de medio cento de países e o xurado elixiu as instantáneas do Entroido de Laza ou do Pórtico da Gloria do galego de Porto do Son, Adolfo Enríquez. Desde o seu estudio en Santiago, Adolfo Enríquez amósanos algunhas das fotografías que presentou na última edición do concurso internacional One Island. Participou en varias categorías e acadou o máximo recoñecemento cada en súa cámara de ouro nas de deportes, cultura popular e o millor español. En total sumou 145 puntos, a moita distancia do segundo, o que lle valeu conquistar o máximo galardón, o título de fotógrafo profesional do ano. Unha carreira de cabalos amateur no curro da Enxa, en o Porto do Son. Esta é unha foto que lle teño moito cariño, eu son de Porto do Son. Con isto demostro que non fai falta ir a cruzar o mundo para facer unha boa foto e ganar un concurso ou gañar calquera cousa. Realmente, a veces na porta da casa temos algo que chama a atención e que a veces non nos fixamos. Esta é unha das miñas preferidas. O traballo do Entroido é un traballo tamén que me gusta moito porque levo facendo o Entroido xa moitos anos, traballando para Turismo de Galicia. O libro do Pórtico da Gloria que me presentei ao mellor libro editado acadou tamén unha puntuación moi alta. As súas fotos competiron con outras 3.000 enviadas por fotógrafos de medio cento de países. O xurado estaba formado por 12 profesionais, fotógrafos e directores de axencias de publicidade. Unha das cousas que máis me satisface, que máis orgullo me produce, é que todos os meus traballos que son feitos non para o concurso, senón son feitos para clientes, son sobre temática galega e son sobre cultura galega. Di que se presenta aos premios por satisfacción persoal, pero é consciente de que os recoñecementos axudan. Estou preparando un libro novo sobre o camiño portugués pola costa, bueno, este tipo de concurso tamén sirve un pouco para ir afianzando esos proxectos, ter na cabeza novos proxectos e leválos a cabo, bueno, ao final consigues que digamos,
que se fixen nun traballo que estás facendo sobre Galicia outra vez, sobre o paisaxe, sobre o Camiño de Santiago, axuda bastante. Nunha edición anterior xa conseguiron un par de cámaras de ouro en recoñecemento á mellor fotografía de deportes e a mellor editorial. Ademais, gañou 13 premios nacionais de fotografía e o premio Pangea no concurso fotográfico de Siena, que ata agora era o seu galardón máis prezado. Son as 2:15. Imos falar agora dos menús do día, que é esa proposta culinaria que fan moitos bares, moitos restaurantes, que consiste, xa o saben, en que os hostaleiros ofrecen un prezo fixo a cambio de que os clientes elixan un prato dunha oferta pechada. Hai varios primeiros, varios segundos e tamén adoita haber sobremesa. A idea é que as dúas partes se beneficien, porque axuda a economía de quen o ofrece, tamén de quen o consume. Bueno, pois segundo a Organización de Consumidores e Usuarios, a OCU, os menús do día dos bares cada vez son máis caros, como case todos soben. Revolto de cogomelos e gulas en glute de primeiro e salmón á prancha con verduras grelladas e salsa de vermú branco de segundo. É unha das propostas do menú deste restaurante do centro da Coruña. Intentamos trabajar con uno de los platos, tanto los primeros como de los segundos y los postres, que no lleve gluten, para tener opciones para la gente que es celíaca. Y nada, es una cocina un poquito diferente, trabajamos tipo un menú ejecutivo que no sea tampoco muy copioso, pero siempre con muy buen producto y muy buena elaboración. Serven cada día entre 75 e 80 menús, 2 pratos e sobremesa ou café a escoller, todo por 14,50 €. Neste outro restaurante poden chegar a sair da cociña ata 200 menús diarios con 4 primeiros e 3 segundos a elixir. Aquí prima a variedade, o prezo 14 € con sobremesa, café e bebida. Cociña tradicional, non sei o que nos dedicamos. A variación que hubo, lóxicamente, foi pois, no precio, pero tamén simplemente se sube €1, polo tanto tampouco non... Eu penso que todo o mundo que está normalmente todos os días no supermercado sabe de que vai. En general han subido un pouco los precios, no mucho, se han mantenido, pero un poquito sí que han subido. Creo que é unha opción máis económica que comer de carta. Tamén é unha opción máis rápida porque son entre os menús preparados. O menú segue a ser a opción máis interesante para quen ten que comer fora da casa por traballo. En toda España hai uns 30 millóns de familias que conviven polo menos cun animal doméstico. E 7 de cada 10 dos que din ter unha mascota teñen un can. As persoas que buscan compartir a vida con animais aumentan cada ano dun xeito moi considerable. Rubén e a súa parella podería dicirse que son familia numerosa. Os seus fillos adoptivos son 10 gatos que son moito máis que as súas mascotas. Por exemplo, para min vivir rodeado de vida e de amor. Para outras persoas, pois, o feito de ter un can ou un gato pois, implica unha responsabilidade que o é, pero é tamén como un compromiso. Un compromiso que require tamén de moitos cuidados, alimentación, veterinario, microchips, un desembolso económico que agora mesmo poden afrontar. Ter un gato sempre vai a ser máis barato que ter un fillo humano, non? Entón, eu entendo que esa é unha das cousas que motiva a xente a ter un gato ou un can. O rexistro de animais de compañía bateu récords de inscricións este ano. Esta tendencia alza tamén a están a notar nas tendas de mascotas. Sobre todo la gente joven. La gente joven con los animales es una pasada. Mejor alimentación, mejores chuches, mejores cuidados. La medicina veterinaria también aumentó mucho. Todos los estudios veterinarios aumentaron muchísimo. O sea que se trata realmente prácticamente como un humano. No que levamos dano, rexistráronse en Galicia algo máis de 47.000 animais de compañía, datos que contrastan co número de bebés nados neste primeiro semestre do ano, algo máis de 6.500. Esta tendencia confirma que o censo de animais de compañía xa supera con creces as cifras de natalidade na nosa comunidade. O custo de alimentar un can dependerá moito do seu tamaño e do tipo de dieta que se escolla. Haciendo una media de un perro estándar de 20 kilos, pues te puede rondar el gasto de alimentación pues unos 60 € mensuales. Nos gastos máis básicos tamén entran os coidados de hixiene ou peiteado e, por suposto, vacinas e revisións veterinarias. O tema da desparasitación tamén é máis caro porque ten máis peso e se temos que operalo tamén é máis caro. Entón, cando tamos un can, neste caso, hai que ter en conta o tamaño. Pero sempre poden aparecer imprevistos que alteren esas contas.
Entón aquí podemos falar xa de un mínimo de 800.000 euros por unha fractura non moi complicada a 2.000, 3.000 dependendo. Hai xa moitos propietarios que optan por facer seguros privados para as súas mascotas. Seguro que xa me entran bastante descontos para vacinas e demais. Con todo, malí os gastos, a maioría non botan contas a hora de manter un máis na casa. Nunca se me ocurrió echar cuentas, nunca. Como son pequeniños, comen pouco e por agora non van moito ao veterinario. Galicia é unha das comunidades con maior ratio de cans por habitante, con máis de 700.000 rexistrados.